é unha serie que se fai para emitir en internet. Sí. É unha serie que se fai con nada ou case nada de cartos. Unha serie que se pode facer entre colegas. Non, unha serie que se ten que facer entre colegas. Unha serie na que fas colegas. Non, unha serie que faz para que saian os teus colegas. Unha serie que non sae pola televisión. Unha serie na que non cobra prácticamente nin Dios. Unha serie onde es libre para dicir e para facer o que queiras e como queiras. Ben, isto é unha webserie, pero que diferencia hai entre unha rodaxe dunha webserie e unha rodaxe dunha serie seria, non? Ben, pois nós o que vamos facer é un simulacro, así como unha especie de... Para que vexades así como exemplo práctico. Entón precisamos dun voluntario ou voluntaria. Pois mira, que sala o listiño ese dai, sí, no, Sí, que saia, que saia. Que vamos facer? Bueno, pois ti o que tens que facer é que chegas, és un actor, e chegas a unha rodaxe, pero dunha webserie, vale? Iso que tens que facer. Vale. Pero como chego? Moita pinta da torrente. Pero bueno. Bueno, está un rato. Mira, ti tes moza? Sí. No, pero eu non son celosa, nin nada, non me... Eu tampouco. Logo esa... Sí, Vale, bueno, pois mira, nada, pois... Nada, ti agora saes Sí. e volves a entrar, pero de normal. Aquí a luz, non? Sí, aquí, de normal. De normal. Chegas e te pos aí, vale? Pois, veña, vamos. Cámara! Grabando. Un momento. Habrá que maquillarme. Bueno, Perdona? Habrá que maquillarme antes de gravar. No, pero aquí non hai que vir maquillado da casa, que isto non rodas unha webserie. Igual pensas que estás facendo Breaking Bad ou Juego de Tronos. Non, home, tío. Hostia, maquillaxe, pero... Vale. Sí, vale, pois cámara. Sí, grabando. Un momento. Habrá que facer un ensayo por cámara, ou? Lo que? Ensayo por cámara. Antes de gravar, fans ensaios por cámara. Que non, tío, que non, que aquí vamos a machete, improvisado, casual. Sí. De normal. Venga, Vale, cámara. grabando. Un momento, quero falar con produción. Xa estás falando con produción. Quería falar do tema das dietas e das comidas e todo iso, porque eu son vegetariano. Vegano. No, mira, ti estás moi confundido, Isto é dunha rodaxe de webserie. Nos imos ao bar do lado, que hai pizzas e bocatas, cando nos venden. Bueno, que sí que temos son moitas birras aí detrás, se queres coller. Sí, un No, montón de birras. birras no, eu non bebo alcohol. ¡Corten! Non bebo alcohol. No, pero que se non bebes alcohol non vales. No, mira, Os que si valen para actores e actrices son os que van a sair en breve a recoller os seus premios. Así que imos cos primeiros 2 premios da noite, premio a mellor actor e premio a mellor actriz. Premio a mellor actriz para Mal... a ver... Ulde Mollins, por Les Coses Grandes. Muchas gracias al Festival Carballo Interplay por ese premio, que me hace muchísima ilusión. Gracias al jurado, gracias también a Roger Coma por haberme propuesto este papel. Y nada, que siento mucho no poder estar aquí esta noche, pero estoy con ensayos de teatro y estamos hasta muy tarde. Que quiero felicitar a toda la gente que habéis hecho posible este festival y que espero que tengáis una larga vida. Chao. Premio al mejor actor para Julio Albonjo. De Entre Pipas. Por Entre Pipas, claro. Gracias. Claro. Y también, pero es que es un premio execuo, con Luis Zaera. Anda, Julio. Ya non me hace tanta ilusión, entón. Joder, que nervios, porque hai pouco deron o Mestre Mateo por Entre Pipas, pero ali como unha cosa así de paripé, que me la pela bastante. Agradecido porque estaba Jorge, que tamén estou xa, bueno, está Jorge, Fabiola, Patricia de Entre Pipas. Que iba a decir? Eso, que bueno, que me un pouco igual, pero este así como unha cousa de amigos, entón, que dicir, os sketch que fixeron antes de a diferencia entre unha serie normal, serie e unha serie web, pois a verdade é que xa non hai moita diferencia, porque as series agora a cousa vai, bueno, como vai. Dicir tamén, como lle comentei unha vez a Jorge, hai cosas que cobrando nunca haría e que si hago en las series web. O sea que, non sei máis decir, que moitísimas gracias, que gracias Jorge por Entre Pipas, gracias a Luis, bueno, gracias a todos. E non sei que máis, nada máis, moitas gracias. Espera, Xulio. Sí,
É que Luis sí que quería decir unhas palabras. Non che deixo sitio só para todo. Vamos. Entón, pensabas que, bueno, que iba a ser Habría todo sido para unha ti. breve, Entón, bueno, pois nada, que son unhas palabras, así que cando queirades, solta de... Estamos. Moitísimas gracias a todos vos, moitísima sorte con este festival que arranca e nada, non podo estar, ten que recoller o Xulio o premio por mí, bueno, non por quero dicir por os dous, o que, bueno, ainda que eu creo que fago bastante máis que Xulio na serie, porque Xulio é vago, un tipo que non ten... É un tipo que sempre sabe, non, eu se teño que ir a recoller os premios, vou eu, e ti traballo, non? Ese é o estilo de Xulio que ímos facer, un estilo moi galaico, non? Outros fan e outros levan os premios, que ímos facer? Bueno, Xulio, felicidades a ti tamén, Bueno, pois nada, seguimos coa gala, seguimos un pouco co proceso creativo dunha webserie, entón, imos a escribir o guión dunha webserie aquí en directo. Vale, Unha ou dúas libreta de que Spiderman. imos vendo tempo. Sí, unha ou dúas, o que faga falta. Sí. Vale, pois nada, para que vexades como se fai, máis ou menos. Bueno, pois pode ser unha webserie, por exemplo, pois de dúas tías que viven xuntas, non? Non podo crear, necesito dúas birras, por favor, Juancho. Sí, dúas cervezas, que estamos escribindo guión dunha webserie, sabes? Ben. Hostia, dúas tías que viven xuntas, pero con alguén raro. Sí, alguén raro. Cun robot. Hostia, sí, un robot. Ostras. Un robot deprimido, depresivo. Sí, pero tamén un trallas, que come fusibles. Sí, e flipa cos petacetas, non? Polo de... Flipa cos petacetas. Sí. Sí, o robot chamase Ramón. É un tío mola. que está deprimido porque quere se suicidar, pero ten un aparato de apagado, o botón de apagado detrás, e non lle chega. Non lle chega. E non lle chega porque... Por que non lle chega? Non lle chega. Porque non ten brazos. Porque non ten brazos, tío, Hombre, modísimo. claro. Vale, sí, mólame. E claro, como quere suicidarse, o conflicto é no que vive coas rapazas, e as rapazas non queren darlle o botón, para que se suicide. Entón, claro, era así como, non sabes, para fastidialas, pois eu que sei, pois non te limpan a casa, borra as cintas das ticas de ouro, montalle festas con outro robot, deixale todo Ai, perdido, Ramón. colle a roupa interior, estira ya, eu que sei, tío, e o resto xa vamos vendo. Título. Ramón o robot. Deprimido. Deprimido. Sen brazos. Sen brazos. Xa está. Pois xa está. Ves? Bueno, se vemos que non funciona, poñémolo a comer pipas nun banco. Sí. Ou tamén podémolo poñer a malvivir pasando hachís. Por exemplo. Sí. Ou, non sei, que fale cunha estatua. tamén. Dun parque, non? Sí, Sí, con, non sei, Vicente Risco, algún destes. sí. Sí, ou non sei, ou senón metemos uns cantos nerds con superpoderes ou zombies de barrio marginal, que eso sempre... Ou nerds zombies. Tamén, que malvivan, falen cunha estatua, pode ser todo xunto. Sí, que falen de que está feito un Peter Cash, da última peli de Spice Jones, e que metan polo medio caca, culo, teta, pirola, para poñelo como tag e subir visualizacións. Pois sí, Pois xa temos. pois sí, pois isto sería máis ou menos, non? O proceso de escritura dunha webserie. Exacto. Sí, E toda esta mamonada que estamos facendo aquí horas sentadas é porque ahora mesmo imos a dar o premio ao mellor guión. E o premio ao mellor guión vai no entregar Lidia, está patrocinado pola Asociación Galega de Guionistas de Galicia e... é un pouco redundante, non? Sí, Guionistas de Galicia. me pasei. Bueno, supergalegos guionistas. a caca. E entrega o Lidia Fraga, membro do xurado. Antes de entregar o premio ao mellor guión, o xurado do Carballo Interplay quixo outorgarlle unha mención especial a lavida.es. O que pasa que os creadores de lavida.es non puideron estar hoxe aquí, mandaron un pequeno vídeo que non sei se... Sí, imos a velo, sí.
así, o premio a GAC ao mellor guión é para Entre Pipas. Es fundamental que algo así exista y dé un hueco, un espacio, un reconocimiento a todo este esfuerzo que ponemos y que hacemos realmente porque creemos en las historias y en esa audiencia que a veces busca algo distinto. El guión, donde empieza todo, sí, los que veáis Entre Pipas sabréis que es la historia de una amistad en pantalla y quiero irme detrás de la pantalla y agradecer enormemente a la historia de la amistad que ha supuesto para todos los que hemos trabajado en esto. Han sido pues, horas y horas de mucho trabajo y quería volver un poquito al principio cuando esto empezó, cuando eran unas ideas, unas palabras, y dedicar esto a Patricia Arias y Fabiana Rizzi por haber creído las historias y luego haber creído en ellas. Esto es para vosotros y para todo el equipo y para todos vosotros. Muchísimas gracias. Pois imos entregar xa directamente o premio a mellor webserie de animación. Entrega o premio a Alberto Vázquez, membro do xurado. Vale, se queres agarrar este mentras. No. Bueno, primeiro o xurado decidiu dar unha mención especial á webserie Cálico Electrónico. É unha mención para eles. E o premio a mellor webserie de animación é para Ventura Time. Muchas gracias. Vale. Bueno, me molaría darles las gracias al festival, a todos los que lo habéis organizado, porque llevamos 2 días aquí viviendo en la opulencia. Solo eso ya para nosotros era un premio. Bueno, y no sé, gracias por apostar por nosotros. Había series muy guapas, series de animación increíbles. Bueno, también me gustaría como decir eso, no sé. Poco más esto, que muchas gracias y que espero que siga por muchos años más el festival, porque es una iniciativa que la verdad pues se aprecia muchísimo. Bueno, muchas gracias. Sí. Non sale nadie. Non, é que estades todos moi sosos, joder, facede Ahora algo. sí, a ver, ponte máis para atrás. Así? Non é tan fácil, A facer un ver. selfie. Sí. Bueno, Pasa. supoñemos que lle daríades todos a me gusta para Páxina Fan do festival. Na. Pois a ver, todo este tinglado que estamos a montar en Carballo non sería posible sen o apoio incondicional e a confianza que depositou no proxecto o Concello de Carballo. No, sí, a verdade é que eu estou flipada, porque despois de facer a visita por Carballo, que ninguén soubera, prácticamente ninguén soubera o que era unha webserie, eles apostaron igual por este proxecto e eu declárome fan absoluta do Concello de Carballo. Sí. Absoluta. E ben, para explicarnos, non sei, que lles pasou pola cabeza para deixarnos montar este tinglado, temos o alcalde de Carballo, Vence Ferrero, que nos vai dicir unhas palabras. Moi boa noite. De verdad que en internet estamos no mundo, en Carballo estamos no mundo e en galego estamos no mundo. O que acaban de decir énchenos de orgullo a todos os carballeses, as carballesas, e xa que estamos entre colegas, que tamén nos fagades un oco en ese colegueo e que haxa 1000 primaveras máis para o Festival de Webseries en Carballo. Outra cousa boa que teñen as webseries é que podes facelas dende calquera parte do mundo, non? E poden verte en calquera parte do mundo, e podes facela en calquera idioma, porque logo lle pos subtítulos. En chino. Sí, en francés. En ruso. En inglés. En ruso. En esperanto, que sei, tío, en klingon. Que eso E incluso podes facelas en galego, tío, sabes? Sí. Entón, ese é o premio que imos a dar agora. Imos a dar o premio a mellor webserie en versión original lingua galega. Entrega o premio Xosé Regueira. De dar o premio a mellor webserie en lingua galega, o xurado decidiu dar unha mención especial a Palabras Secretas. Esta guapísima que sube aquí, Ana Lois, Ana directora Lois.
de Palabras Secretas. Palabras Secretas é un proxecto documental sobre medicina tradicional que se fai en toda Galicia, moi poquinho a pouco, que fago eu soa por agora, porque son a traballadora máis barata que coñezo, non me cobro a mí mesma, entonces mola, pero que se fai con moito cariño. Espero que o vexades na web e que vos guste a todos. Gracias. O premio á mellor webserie en lingua galega creo que eu quero desexar que para o ano haxa moitísimas máis nesta lingua, que ben o merecemos, é para Poetarras. Bueno, antes de nada, acordarme de Rubén e de Manu, que se souberan que nos daban o premio, non o sabíamos. Se souberan seguro que viñan hoxe, polo menos a emborracharse. Claro. Por suposto, grazas a todos os que nos axudaron a facer esta webserie, a parte dos que facemos Silvia, Sarai, Noelia, Pablo Lamosa, que está por aí, Soraya, Santi, a todos. Como non tiña preparado nada, porque eu non sabía que iba a gañar, pois sempre me acordo das mulleres para agradecer os premios e estas cousas, non? Ainda que non gañaba un premio desde o instituto dun certame de poesía. Pero voume acordar de 4 mulleres en concreto. Voume acordar de, primeiro, de Mónica Bellucci. Porque ela recentemente separouse. E iso é algo que me fai despertar cada mañá con ganas de seguir adiante. Logo quero acordarme de miña avoa, que a pobre a verdade leva uns meses loitando entre a vida e a morte, é unha loitadora nata, xa mataron 15 veces os médicos, xa dixeron que lle quedaban horas de vida e a pobre segue loitando. E, por suposto, quero acordarme dela tamén. E quero... E, por suposto, quero acordarme de miña nai, que miña nai foi miña nai e meu pai tamén. E todo o que son, todo o bo que me pase na vida, e grazas a ela. E ela non lle gusta o nome desta webserie, díxome que o de Poetas que está ben, pero de Tarras que xa non lle gusta. Pero bueno, cando saiba que nos deron un premio, seguro que xa lle gusta un pouco máis. E só por último, ata me dá un pouco de vergonza meter esta cuarta muller neste grupo, pero considero que é importante por este premio a mellor webserie en lingua galega. Eu son un neno da aldea, cando tiña 10 anos, pois fun co colexo a unha excursión a Coruña. Fomos á Casa do Home, á Casa das Ciencias, bueno, é típico, sabes? E eu que era un neno moi tímido, e sigo sendo, pois tiven un encontro cunha rapaza que me dobraba a idade, e non sei que lle preguntei, seguramente para ir ao baño ou algo así, e ela respondeume algo que me deixou noqueado e que a día de hoxe ainda me sigo preguntando por que me respondeu iso, que é: a mí non me hables en aldeano. Desde aquel día, pois, eu creo que condicionou a miña vida e creo que se a día de hoxe pois teño un compromiso coa miña terra, coa miña lingua, en parte debo ya aquela grandísima filla de puta. E nada máis que simplemente que nós o que facémolo porque queremos. Hoxe levamos un premio, eu, a verdade, encantado de ver que se pode gañar un premio facendo unha webserie en lingua galega, pero non facemos as cousas en galego nin por levar premios, nin por levar subvencións, nin por contratos. Facémolo, como dixo Celso Emilio, pois porque sí, porque me peta e dame a gaña, porque me sae de dentro. Gracias. Yeah. Outra cousa guai que teñen as webseries é o contacto co público, non? Que, non sei, que tes as redes sociales para falar con eles, para que che digan este me molou, este non me molou, cousas así, non? Entón agora o que imos dar é o premio do público.
Sí. Parecete, non sei, Sí. se queres. Vamos a ver. Ben, entrega o premio do público Fran Arnoso Pisi, membro do xurado. E o premio é pa Les Coses Grans. Bueno, muchas gracias, qué sorpresa. Me siento muy solidario con el comentario del premio anterior. Es una serie en catalán. Hemos tenido nuestro recorrido dentro de Cataluña, pero nos cuesta bastante trascender por una cuestión que, no sé, es como un poco elitista todavía hoy, en 2014, mirar webseries o películas subtituladas es un poco raro, pero es un honor especial poder recibir este premio aquí. Y es una cuestión ideológica también. La webserie es una cosa que la haces como con tu ADN, con lo más personal que tienes, y lo hemos hecho en este sentido, y con lo cual recibir el premio del público nos hace mucha ilusión. Gracias. Sí? Buah, estános comunicando unha movida polo pinganillo, temos unha conexión super importante. No, super importante, a máis importante, a mellor conexión que podíamos ter. Sí, máis importante que Justin Bieber, con Rolling Stones. Sí. Que Barack Obama. Moi ben. Vamos a ver a conexión, ¿sí? Conectamos dentro vídeo. Son Internet. Estaba claro, Home. Xa sabía eu que Internet tiña que ser unha muller. Home, con todo eso que ten colgado dentro, tío, e saber administrarlo, ten que ser unha muller seguro. Está clarísimo. Clarísimo. Pois xa estamos chegando ao final da noite, quédanos só un trofeo, non? O premio a mellor webserie de imaxe real. Pois menos mal, porque se mandamos un mail... Como lle vamos a mandar un mail? Agora que estamos aquí, xo damos. É que hai moita xente, tío. Xa sabes o que me pasa cas multitudes cando estou moito tempo, tío. Non, xa me sorprende que aguantaras tanto, Me saen ronchos. Sí, bueno, sudo, non pasa vou empezar nada. a hinchar. No, bueno, tranquila, respira. Non está moi acostumbrada, non, a estar coa xente, vale? Entón, pois nada, vamos a dar o último premio, paréceche? Entregan o premio David Sainz e Teresa Segura, padriños do festival e membros do xurado. El premio a la mejor webserie de la primera edición de Carballo Interplay es... Les Coses Grans. Algo que es tan común, ¿no? Y que consumimos muchísimo más internet que televisión o que cine, ¿no? Todavía se están creando festivales de cine y es como lo que la inercia del mercado sigue pidiendo y no pide. En cambio, un festival tan adecuado como este me parece que es pionero y súper necesario, y que a historias como la nuestra pues nos da mucha vida y mucha cancha y también mucha fuerza para entrar en teles o vincular en prensa y contar que estamos aquí explicando historias en algo, un subgénero que tiene que ser masivo dentro de muy poco. Y muchísimas gracias, de verdad. Señoras e señores, con todos vostedes, a directora do Carballo Interplay, Sonia Méndez. Bueno, en primeiro lugar, noravós gañadores e grazas a todos os que presentaxedes traballos ao festival, que nos chegaron 104 webseries. Sen isto, o festival sería imposible, non tería sentido. Eu espero que estes días vos servisen para chegar máis ás webseries, aos espectadores, e para xerar un espazo de comunicación e intercambio entre creadores e creadoras. Pero, sobre todo, agardo que os teades pasando ben. Veredes, a ver, eu agora estou aquí como directora de festival e tal, pero eu adícame a contar historias. Todos nos dedicamos a contar historias en forma de webserie, de filme, de series de televisión, de código fonte, que é unha cousa que descubrimos estes días. Pode que estean cambiando as formas nas que contamos e tamén o xeito en que vos as consumides, pero no fondo seguen sendo historias. E vos precisamos o público, os espectadores, para que as visualicedes, as escoitedes, as vivades con nós. Por iso, gracias ao Concello de Carballo por deixarnos estes días ensinarnos as vosas historias e compartirlas con vos, e darnos a posibilidade de contarlas e difundilas. En nome de toda a equipa organizativa do festival, queremos agradecer á Deputación da Coruña e ao Concello de Carballo, ao alcalde Bencio Ferrero, a Maite Parga, a Nel Vidal, a Belén Puñal, e cantos nos axudaxedes a sacar esta edición adiante, e en especial a Xosé Regueira, que é o verdadeiro, o primeiro impulsor
deste proxecto. Porque nestes tempos nos que a política sepárase ou directamente despreza a cultura e os que nela traballamos, é case un milagre atopar a xente como a ti, Xosé, coa túa sensibilidade. Queremos agradecervos a confianza depositada en nós, porque non é doado atopar lugares coa aposta cultural que ten este Concello, que apoie os creadores e as creadoras e que aposte pola xente nova nos diferentes ámbitos da cultura. De verdade, grazas, é un gustazo. E agradecer tamén aos patrocinadores e colaboradores polo seu apoio ao festival nesta primeira edición, e a todos os que participaxedes nas diferentes actividades. A verdade é que non tiña pensado empezar a agradecer aquí a todo o mundo, pero non podo deixar de facelo, porque foi moi pouco tempo para preparar este festival, estamos moi satisfeitas co resultado e teño que dar as gracias a moita xente. En principio, os que colaboraxedes con esta gala, Yolanda Muiños, Xosé Barato, bueno, nuestros Vimeo e YouTube, que estiveron por aquí estes días polo festival, a Daniel Vilaverde e Enrique Lojo, porque, bueno, axudáronos a facer a gala, a Lorena Vilas, que está aí de rexedora, e aos seleccionadores e aos membros do xurado, a Pisi, a Alberto, a Lidia, a Félix e a David Sainz e Teresa Segura, porque non sei que vos vamos a decir, aparte de que sodes unha peña estupenda, puxechedes todo da vosa parte nesta primeira edición, dende a primeira vez que contactamos con vos viñechedes, e non só iso, senón que ademais nos regalachedes o estreno de Malviviendo. Non sei que decir, vos, sodes amor. E tamén teño que agradecer a todos os que participaron nas diferentes actividades, a Xosé Touriñán, a Julio Garma, a Roger Casas, a Felipe Gil, tamén a todos os voluntarios do festival, que pido un aplauso moi forte para eles, de verdad, porque están aquí todo o día ao pé do cañón. Tamén quero agradecer a Javi Camino, a Enrique outra vez, a Dani, a xente que participou no taller de webseries, que foi un exitazo. Moitas gracias, porque sei que puxechedes moito da vosa parte e creo que, non sei como serán os talleres aí adiante, pero facer o que fixechedes en 4 sábados, pois non sei, xa me diredes como facedes, pero tamén moitas gracias. Bueno, e agora, a título personal, pois teño que agradecer a miña equipa, porque co tempo co que traballou a eficacia e o amor, o sea, foi impresionante. En primeiro lugar, a Sandra Lesta, que é a miña compañeira de webserie de moitas aventuras. Ana López, a Belén Brandido, a Tamara La Fuente, a María Yáñez, os rapaces de Mamaloda, non sei, sodes os mellores. Despedímonos desta gala co desexo de que ano que ven estemos outra vez aquí, compartindo experiencias e historias. Así que, saúde e longa vida ao Carballo Interplay.